Caldesiña, a Vila e Samaná. E o sábado 15 de maio, Candil de Silvia, a Bombilla, os Peares, Acapulco. A Deputación de Pontevedra convoca mediante procedimento aberto a contratación da pavimentación e acceso a varios núcleos rurais da Estrada, cun orzamento de máis de 320.000 euros. Mañá celébrase pleno ordinario no Concello estradense. Ten 6 puntos na orde do día e probablemente o máis importante é a aprobación do ditame da Comisión Informativa do Rural relativa ao apoio público á campaña de Unións Agrarias de cara ao acto de protesta para o vindeiro 8 de maio, en Santiago de Compostela. Os socialistas da Estrada opinan que a exclusión de 160.000 cadrados da cidade do Moble crea un grave problema aos propietarios dos terreos. A Academia Galega de Seguridade convoca as probas de acreditación de controladores de acceso a espectáculos públicos e actividades recreativas. Este ano temos a 2.000 rapaces apuntados, inscritos a última hora no que é a organización do Correlingua, e mañán a partir das 10:15 da mañá na Praza da Feira, co cal empezarán a chegar a partir das 10:15, ás 11:15 damos paso que é a saída da marcha, van percorrendo as rúas principais do centro da vila, pasarán polo Concello, pasarán pola Praza da Farola, hai dous percorridos diferenciados. Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro.